áreas claves para explicar la derrota galega, pero quédense con este dato. Real Madrid colleu 45 rebotes por 27 do Río Natura Monbús. O Real Madrid saiu moi forte, fixo un parcial de 13 a 26. Como dixemos, os de Laso dominaban o rebote, roubaban balóns e tiñan un alta porcentaxe de acertos nos lanzamentos. A reacción do Río Natura chegou no segundo cuarto. Nese tempo apareceu Tyler Hawes, que anotou 12 puntos con 2 de 3 nas triplas e 3 de 4 nos tiros de 2. O parcial a favor do Obradoiro foi de 22-15. O descanso chegouse cun 35-41 para o Real Madrid. O encontro resolveuse no terceiro. Os árbitros cargaron con faltas os de Moncho Fernández, que xa estaban en bonus a falta de 7 minutos. O parcial foi de 12-24. Con todo resolto, xogouse o último cuarto, que finalizou co triunfo do Real Madrid por 63-79. O próximo rival dos galegos será o UCAM Murcia, que non xogou, pero estivo apoiando seus compañeros, foi ese home Juanjo Triguero. Estivo, como ven, na rolda de quecemento e despois no banco, iso sí, con permiso dos árbitros. Nun partido desta dificultade, a súa participación puido ser importante, decisiva. O pivo do Obradoiro, como ven tamén, sufriu como un máis. De momento, aínda non vai poder xogar pola gastroenterite aguda que sufriu. No tempo que estivo de baixa, perdeu nada menos que 10 kilos. O Obradoiro deixou xa pena pista, pero non puido coa mellor versión do Real Madrid. O partido prometía, o multiusos do Sar abarrotado, preto de 6.000 persoas na Caldeira. Moncho Fernández facía 150 partidos en a sede do Obradoiro, pero non houbo forma. O Madrid mostrouse moi superior. Segunda derrota consecutiva do Obradoiro no seu búnker compostelano das Fontes do Sar. Derrota non por previsible, menos dura. A lo mejor duele un poco menos porque es el Madrid, ¿no? Pues sabes que la dificultad que tiene se eleva un poco más a cualquier otro equipo, ¿no? Pero, bueno, sigue siendo una derrota más. Os de Moncho Fernández quedaron prácticamente sin opciones dentro del primero cuarto, rematado con 13 puntos de ventaja para un Madrid muy sólido. Very strong team and I was proud of the way our team fought and just kept battling the whole game, but you know, they play so well on offense. A única ventá de oportunidade para o Obra abre cando Laso coloca en pista o seu equipo máis imberbe. Tomou o comando do partido o Tyler Hawes, que anota 10 puntos, e o partido chega ao descanso con 35-41, sen que o Madrid se deixe coller. Tiene que estar los 40 minutos concentrado, ¿no? Si no va a ser muy difícil ganar. Hemos tenido un par de bajones, ¿no? Entonces eso se nos ha ido el marcador. A volta da caseta, a pinga malaya dos madrileños foi metendo puntos de marcha no marcador de maneira lenta pero constante. Mentre o Obradoiro, con desacerto anotador e sobre todo con problemas no rebote, afogaba. Penso que esa batalla do rebote a ataque fixenos moito dano, non? 17 rebotes son demasiados. Con 18 puntos de marcha no terceiro cuarto, o Madrid manobrou a gusto na champa final, metendo no electrónico unha máxima de 20 puntos. O orgullo e a raza obradoirista darían para un marcador final claro, pero asumible, de 63-79, fronte un Madrid que eleva xa 11 victorias consecutivas.